Galicia gañou case as 7.000 afiliacións na comparativa anual e reduce o paro a un ritmo maior que o estatal. No Barbanza e Muros Noia, a cifra de parados en febreiro mellora a rexistrada no mesmo mes do 2024. Esta mañá deronse a coñecer os datos relativos ao paro o peche do mes de febreiro e a cifra acadada en Galicia foi de 120.977 persoas en desemprego, a máis baixa da serie histórica. A desocupación caeu na evolución anual un 7,36% e na mensual un 0,28%, unha reducción superior á da media do Estado. O mercado laboral galego sigue moi activo, é un mercado laboral dinámico e ademais inclusivo e que procura un emprego de calidade, non? E ademais, neste mes de febreiro, creamos emprego con preto de 4.900 novas afiliacións respecto do mes de xaneiro e preto de 17.000 novas afiliacións no cómputo anual. É dicir, estamos nas cifras de afiliacións máis altas tamén dos últimos 17 anos, con 1.071.000, casi 1.072.000 cotizantes. Eu creo que son cifras, como digo, que amosan pois ese dinamismo do mercado laboral galego. Datos que na comparativa interanual tamén melloran os rexistrados en febreiro de 2024 nos colectivos prioritarios. Baixadas en cómputo anual tanto dos menores de 30 anos como tamén das mulleres. Nese cómputo anual baixa o paro no ámbito do emprego feminino un 7,35%, en liña co informe que levábamos onte á Xunta de Galicia, o Consello da Xunta de Galicia, que tamén traslada o bo funcionamento dese emprego feminino no conxunto do mercado laboral galego. Tamén en cómputo anual hai unha baixada do paro no que se refire a todo o territorio, nas 4 provincias, nas 7 cidades e, sobre todo, pois, por sectores económicos, baixa no ámbito da construción, no ámbito da industria e no ámbito dos servicios. Unha evolución á baixa que tamén se rexistra na comarca na comparativa interanual. O Barbanza pechou febreiro con 2.432 persoas no paro, 340 menos que no mesmo mes do 2024. Mentres que en Muros Noia a cifra foi de 1.476 desempregados polos 1.740 do pasado ano, un descenso de 264. Cambio que tamén se aprecia en cada concello. Boiro contou neste mes de febreiro con 645 persoas na busca de emprego, 81 a menos que o ano pasado. A Pobra tivo 308 parados no mes que ven de rematar polos 367 de febreiro do 2024, unha caída de 59. En Rianxo a cifra foi de 385 desempregados, 29 menos que no anterior exercicio, mentres que Ribera registrou 1.094 persoas en emprego, unha caída de 161 con respecto a febreiro do 2024. No último ano, Lousame restou 21 desempregados ás listas e agora conta con 93. En Noia, a cifra foi de 493 desempregados, 99 menos que o pasado ano. Outes pechou febreiro con 193 persoas na procura de emprego, un descenso de 27 con respecto ao 2024. Portodosón contou con 277 persoas que demandaban traballo, 56 menos que hai un ano. En Muros había en febreiro 262 parados, 59 menos que no pasado exercicio, mentres que en Carnota se reduciu en 2 persoas o desemprego no último ano.